Out across the endless sea, I would die in ecstasy, but I'll be a bag of bones driving down the road alone. My heart is drenched in wine, but you'll be on my mind forever. Something has to make you run. Coidamos para ti un regalo da natureza.
Sunrise, sunrise, looks like morning in your eyes, but the clock's held 9:15 full hours. Sunrise, sunrise, couldn't tempt us if it tried, 'cause the afternoon's already come and gone. And I said, moi bons días a todas e a todos. Damos vos a benvida desde a sede de Vigo da Deputación de Pontevedra o acto de presentación dos Rías Baixas Film Fest, conformado polos festivais Cannes, FIC-Bueu, Festival de Cine Inclusivo de Vigo, Festival Primavera de Cine, Playdoc, Galician Freaky Film Festival, Curtas Festival do Imaginario, Nomos Cinebas e Curtas Armadiña. Acompáñanos as e os representantes dos festivais, así como as autoridades dos municipios que acollerán estes eventos. Eventos que hoxe estrean co apoio da Deputación de Pontevedra unha imaxe corporativa que os aglutina e identifica como festivais do audiovisual da provincia. E comenzamos o acto cunha mensaxe da Deputación de Pontevedra na que nos anima a visitar agora, máis que nunca, as Rías Baixas como un destino seguro e nos convida a seguir o noso instinto con esta peza audiovisual. Ven. Coidamos para ti un regalo da natureza. As nosas rías de augas cristalinas, os nosos máxicos bosques, as praias idílicas, os infinitos viñedos, as fervenzas, os faros, castros, castelos. Chegou o momento, o teu instinto chámate a volver. Respira o aire puro, sinte a brisa do mar, goza dunha paisaxe maravillosa e descubre a pegada da historia. Saborea unha gastronomía única para vivir e ser libre. Sentes a forza da natureza? É o teu destino. As Rías Baixas espérante. Ven ás Rías Baixas. Ven a Pontevedra provincia. Sigue o teu instinto. E ten a palabra a presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva. Bueno, bo día a todas e a todos. O primeiro que quero facer é dar as gracias a todas e a todas os que promovedes os festivais de cinema na provincia de Pontevedra. Certamente somos unha potencia en todo o que ten que ver co audiovisual, comenzando pola formación, onde na provincia de Pontevedra temos moitos centros que teñen dado, que siguen dando e que van a estar no futuro todavía máis fortes, creando mentes creativas ligadas ao audiovisual. En toda a provincia de Pontevedra, en case todas as comarcas, hai festivais de cinema. Hoxe presentamos os Rías Baixas Film Fest, que agrupa a 9 grandes festivais de cinema, pero hai moitos outros festivais na provincia os que tamén eu lle quero facer un recoñecemento. O que ocorre é que estes que hoxe presentamos baixo unha única imaxe corporativa son festivais que cumpren cunha serie de requisitos e que se foron consolidando
ao longo do tempo e que hoxe son unha referencia galega, nacional e internacional. Esta pandemia global que tanto nos fai cambiar todo ensinounos moitas cousas, non? Unha delas é a importancia, a enorme relevancia da cultura cando temos que enfrontar situacións tan complexas e tan complicadas. E de feito que fixemos durante tantas semanas de confinamento, pois consumir cultura, moi particularmente cinema, moi particularmente audiovisual, e iso amosou que a xente, os seres humanos, precisamos de a cultura, en particular do cinema, que ademais é o que fai que sexamos tamén unha sociedade que mellora, non? A través do audiovisual percibimos, sentimos, soñamos, construímos, creamos, en definitiva, somos capaces de ter espacios e momentos para a felicidade, porque eso é o que dá o cinema a xente que a disfrutamos. Así que grazas por manter estes festivais. Como decía, son 9 festivais que se desenvolven en diferentes concellos da provincia de Pontevedra. Solamente o Armandiña de Pollo decidiu non facelo durante este ano 2020, pero todos os demais decidiron mantelos, pois cambiando, reinventándoos, tendo que cumplimentar pois con todas as medidas de seguridade que marcan as autoridades sanitarias, pero aí están, potentes, fortes, con compromiso. Estes festivais, ademais, teñen algo que realmente moi valioso, e é que sitúan a provincia e a cada un dos concellos donde se desenvolve nun espacio máis amplio. Somos capaces con eles de transformarnos, de traspasar fronteiras, e cada día teñen máis recoñecemento tamén. Ademais, hai algo que dende a Deputación de Pontevedra queremos salientar, e é que estes festivais tamén teñen un enorme compromiso con valores. Son festivais que están ao lado da sostenibilidade, que están ao lado da loita pola igualdade de oportunidades, que están ao lado da igualdade das mulleres, que queren tamén transmitir unha imaxe dun territorio que quere ser sostible, tamén dunha cultura, a cultura galega, a nosa cultura, de respeto a nosa lingua, de uso da nosa lingua, de promoción tamén de o audiovisual galego que tan potente é, e polo tanto son moitos máis valores que os propios de ter festivais de cinema, que en sí son un enorme valor, pero hai compromiso. E logo, algo que para min tamén ten relevancia, é que están promovidos moitos deles por xente moza, é dicir, que o noso pobo ten a sorte de que a creatividade, esa forma de facer as cousas, de non rendirnos nunca, de ser fortes, pois se transmite de xeración en xeración, e as novas xeracións pois collen todo eso que é a nosa tradición, que nos fai auténticos, diferentes e tan potentes, e o convirten de novo no século XXI en algo novo que bebe das nosas tradicións. Así que, de verdade que gracias. Esta idea de crear unha marca única, da que forman parte Festival de Cannes, Figbueu, Festival Primavera do Cine, Playdoc, Again, Curtas Festival do Imaginario, Galician Friki Film Festival, Novos Cinemas e Curtas a Mardiña, nace dos propios promotores e promotoras dos festivais, que consideraban que serían moito máis fortes si estaban unidos e unidas, e éramos capaces de convertir todos estes festivais nunha marca tamén para a provincia de Pontevedra. Non está Alfonso Pato, porque eu quería darlle hoxe unha... Onde está? Ai, é que me estás aí tan escondido que non te veía, Alfonso. Pois eu
quería darlle unha boa nova a Alfonso Pato, que leva moito tempo reclamando, e eu creo que as administracións temos que ter a capacidade de escoitar moito. A intelixencia non está dentro dos despachos, a intelixencia está fora, está na sociedade civil, que se organiza para crear, non? E hai que escoitar moito. Alfonso leva moito tempo dicindo que quería que creáramos un comité asesor. Este ano avanzamos moito, moitas das cuestións que eles nos tiñan reclamado, non? Pois como tiñan que ser as subvencións, que criterios deberíamos seguir, tamén como querían, non? Que foise a relación entre a administración provincial e os festivais, esta idea de crear unha marca propia que aglutine a todos os festivais, pero tamén reclamaban un comité asesor que nos permita pois seguir avanzando. E eu creo que agora non é que sexa necesario, vai a ser imprescindible, porque crear esta marca vai nos obligar a ter que facer moitas cousas conxuntamente, donde os festivais terán que mellorar e nós tamén como administración teremos que mellorar. Isto pois nos vai obligar a ter unha imaxe que ten que ter vídeos, que temos que facer promoción, que temos que ver como facemos para que collan corpo e que poidan todavía ser capaces, non, de abrir máis as fronteiras, de chegar a máis sitios, de ser capaz de tamén de ter unha posición que nos permita dialogar con outras administracións para que o compromiso sea un compromiso dos festivais co conxunto das administracións. Seguramente hai moitas cousas ligadas a eses valores nos que tamén poderemos coparticipar, polo tanto, ese comité asesor hai que crealo e, polo tanto, Alfonso, imos crear ese comité asesor que levades algún tempo reclamando. E seguro que todo funcionará moito mellor, porque cando te sentas, dialogas, pois as cousas fan que todos estemos máis cómodas e máis cómodos, non? E iso é o que temos que conquerir. Así que hoxe presentamos esta marca, estes festivais vanse a desenvolver entre setembro e decembro. Informarvos tamén que a petición da concelleira do Concello de Tui fixemos un protocolo común de medidas de seguridade onde a Deputación de Pontevedra vai a apoiar con medidores de temperatura, con instrumentos para que se poida facer as separacións a que obrigan as normas sanitarias, as circulacións de entradas e de saída, os cartéis que lle informan a xente de cales medidas teñen que cumprimentar, contadores de asistentes e, polo tanto, bueno, pois tamén esas cousas que tamén os concellos reclamaban. Ose, ademais de estar as e os representantes de estes festivais de cinema, pois me acompaña o concelleiro do Concello de Bueu, Xosé Leal, que foi o que iniciou este modelo de apoio aos festivais de cinema. Hoxe está aquí como concelleiro, logo querrei que tamén eles digan algo. A concelleira de Vilagarcía, de área de cultura, e a concelleira do Concello de Tui, e tamén, como non podería ser de outra forma, a nova delegada de Cultura, Victoria Alonso, máis coñecida como Vicky. Bueno, a nosas mulleres nos dicen que digamos o nome tal para que parezamos máis tal, pero un se chama como se chama. Eu me chamo Carmela, ela se chama Vicky, e punto. E eso nos identifica, e a xente nos coñece así. Así que, para rematar, miles de gracias, de verdad, a todas e a todos. Sodes un orgullo para esta provincia. Eu creo que hai poucas provincias, non solamente en Galiza, sino no conxunto de Estado, que teñan tantos festivais de audiovisual que cada día collen máis corpo. Estou segura que hoxe comenzamos unha andaina moito máis potente da que xa fuchedes capaces de construir todas e todos vos. Así que gracias, e vos deixo co gran Ángel Sánchez, director de Pleido, pero que ademais é a persoa que dirixe a asociación de festivais que se ten creado
tamén a nivel galego. Moitas gracias de corazón, adiante, optimismo, porque desta imos a sair mellor, porque as galegas e os galegos temos algo moi potente, e é que somos capaces de superar todo. Levamos facendo séculos e séculos, e este 21, pois este 20 vai a ser máis complexo, o 21 será máis potente, pero sairemos reforzadas e reforzados. Gracias. Hola, que tal? O do gran Ángel Sánchez aquí. O tedes. Nada, en principio, pois nada, vou a ser breve. Iniciar con unhas palabras de agradecemento a Carmela, a Victoria, a toda a xente da Deputación. Efectivamente, como ela decía, o diálogo coa Diputación últimamente é moito máis fluido, polo tanto se poden construir novas ideas, novas cousas, pero efectivamente tamén vende atrás o traballo que fixo Xosé Leal, que creo que é un momento clave no ámbito de convocar unhas axudas transparentes, competitivas e abertas a todos os festivais de Galicia. Supuxo pois un fito interesante para que todos podéramos acceder de maneira, digamos, en igualdade de condicións para todas as actividades. En todo caso, nese sentido, pois moitas grazas a Xosé, a Deputación e tal. Nestes últimos días, como decía Carmela, estamos traballando dun xeito moito máis efectivo, falamos moito dos termos da pandemia, agradecemos tamén o feito de que se mostrasen voluntarios o que nos dotasen da capacidade das axudas necesarias para afrontar o enorme reto que supón levar a cabo un evento público con as condicións sanitarias que nos exixen. Nese sentido, pois, suma agradecemento. Efectivamente, non vou a repetir por as boas palabras que dixo Carmela sobre os festivais de cinema, pero sí é certo que Galicia, e a provincia de Pontevedra en especial, é un lugar excepcional, ¿no?, onde se desenvolven proxectos con unha enorme diversidade, ¿no?, e que a través do cine pois conseguimos transformar, crear espectadores críticos que consiguen de alguma maneira lograr transformación social nas nosas contornas. E non só iso, sino tamén é importante o impacto económico, o impacto social, a proxección da imaxe de Galicia resistiremos a proxección da imaxe de Galicia fora das nosas fronteiras. Nós temos un compromiso interno que sé que comparten todos os colegas que están aquí, que temos que seguir mellorando. É importante que este primeiro paso que damos ahora, esta marca, que non simplemente sea unha marca, sino que supoña un reto para todos nós, para profesionalizar as nosas estructuras, ser cada vez máis fortes, exixirnos internamente e poder, por parte das administracións, tamén ter máis capacidade de exixencia. Nestes últimos semanas, meses, tivemos a oportunidade de ver o importante que é o colaboracionismo, a capacidade de traballar xuntos. Aquí se manifesta. Nós temos unha coordinadora que se chama Proxecta, pero que pronto formarán parte de todos os festivais que están aquí, estou seguro. Estamos traballando no ámbito estatal para traballar con todos os festivales do Estado e de alguma maneira demostrar que a capacidade e a visibilidade dos festivais de cinema é fundamental. Entendíamos que esta era unha idea, efectivamente, que propuso Pato inicialmente, a idea de crear unha marca, e Carmela colleu o testigo ao momento. Entendíamos que non estábamos todo fortes que debíamos no relato cultural, que se falaba moito de festivais de música, colegas de outros eventos, pero que os festivais de cinema, que o mellor non temos ese impacto tan de fotografía grande, pero somos un torrente subterráneo moi poderoso, ¿no?, que creamos espectadores críticos, formamos novas miradas, nos implicamos moitísimo na internalización, en poñer en valor os creadores e as creadoras galegas, e temos un gran prestixio, non só a nivel galego, sino a nivel internacional. Entón, insisto, é un primeiro paso moi importante. É importante ter unha marca que nos represente, pero traballemos e exixámonos dende o colectivo de festivais para responder a
as cualidades que merecen todos os eventos e a dignificar a cultura tamén, ¿no? Profesionalizando o sector, buscando a maneira, pero para eso tamén temos que ser máis fortes, somos fráxiles os proxectos e necesitamos de alianzas importantes como a que podemos ter coa Diputación de Pontevedra. Gracias a Xosé Leal por iniciar esta aventura, a Carmela por estar tan presente, Victoria, moita sorte, estaremos en contacto moi a partir de agora, e as concelleiros e concelleiras, as Sonsoles, que me toca máis de cerca, pero que sé que estamos traballando xuntos para afrontar un reto inmenso que é, pois, demostrar que podemos ofrecer eventos seguros e atractivos e cheos de maxia e intensidade. Non se me ocurre nada máis que darvos as grazas e sorte. Vale. Sí, me pasaron un papel en el que teño que relatar as datas dos festivais. Efectivamente, despois o anuncio da pandemia, toda esta historia do COVID, non sei se vai ser bo ou non, pero de algún xeito todos os festivales colapsamos no último trimestre do ano. Entonces vou a relatar para que o teñades e apuntades nas vosas axendas as datas do festival. Arranca os nosos amigos de Cannes con un reto brutal, porque sabedes que é un festival moi especial, nunha aldea tal, están como todos os festivais reinventándose, en algún caso, pois, sabes, atopando novas fórmulas de festival, pero vamos, arranca Cannes en setembro, do 2 ao 5 de setembro, logo está, me parece que Fic Bueu, do 11 ao 19 de setembro, tamén está por aí o Festival Primavera do Cine, do 15 ao 20 de setembro, Nos, Pleido, que estamos do 23 ao 27 de setembro, o Festival Inclusivo de Vigo é do 13 ao 17 de outubro, Vila García é do 23 de outubro ao 1 de novembro, Galician Freaky Film Festival, un novo festival que arranca con moita forza e que desexamos a mellor das sortes, estará do 28 ao 31 de outubro, e remata Novos Cinemas, que xa leva 3 ou 4 edicións, pero que é un festival aí de referencia tamén na provincia, que será do 15 ao 20 de decembro. A todos eles moita sorte, calquera cousa dende Proxecta, entendo que tamén dende a Deputación, pois estamos para sumar e facernos máis fortes. Grazas. Quen lle toca a palabra? E agora, en representación dos concellos que acollerán estes eventos, intervén, en primeiro lugar, Sonia Autón, concelleira de Cultura de Vilagarcía. Perdón, Xosé Leal, concellero de Cultura de Bueu. Nada, Sonia intervirá ahora, me imagino. A culpa é nosa por chegar tarde, a verdade é que vou facer xa a primeira brincadeira nada máis comezar a falar. Eu tiña a fama cando estaba na Deputación de chegar tarde aos sitios e agora no Concello pois acabo tendo a fama igual de chegar tarde, pero bueno, é así. Baixamos coa ánfora de San Martiño, Nerea Manuel e máis eu pois por aquí polas rúas de Vigo, e eu creo que ao final foi unha promoción máis que fixemos do Fic Bueu, porque o que nos vira pois chamamos a atención. Eu aquí creo que iba a decir que pouco temos que decir os concellos, pero bueno, non é que teñamos pouco que decir, é que realmente o que temos que decir é ofrecerlle a todos os colectivos que organizan estes festivais pois espazos seguros. Aí pois agradecemos a colaboración da Deputación. Eu creo que é importante pois que unamos esforzos pois para conseguir espazos máis seguros. Eu non quero ser poñer mal agüero, pero está claro que sendo a partir de setembro pois vamos a ter incertezas, todos e todas o sabemos, e eu cos do Fic Bueu pois o comento sempre de que realmente a partir de setembro pois nunca sabemos que vai haber máis alado. Eu realmente non sei que vai haber máis alá desta semana. Entón eu creo que temos que ante todo que ser fortes, ser firmes, saber readaptarnos, porque vai haber que readaptarse. Incluso nesta primeira readaptación teremos que volver a readaptarnos pois si sucede algún problema máis co COVID. E nada, eu darvos os parabéns. Vou dicir que me sonrojo un pouco cada vez que veño coa presidenta, porque me bota demasiadas flores. Eu creo que foron 4 anos, pero bueno, as flores hai que botarllas ás mulleres que están agora dirixindo tanto a política cultural como a presidenta, porque bueno, o que fixemos antes, se non o continúa, pois a xente que sigue aí nos gobernos, pois de nada vale. Así que darlle os parabéns realmente a
a elas en este caso, porque eu creo que aparte vai vos tocar a cantar a Pato e compañía. Eu poño a Pato sempre primeiro porque é o máis insistente sempre, el torza así a cabeza, pero eu creo que é importante tamén, é un sector, digo cho Vicky por experiencia, é un sector exixente, pero bueno, eu creo que ser exixentes tamén é unha marca de calidade que teñen, porque si son exixentes é porque queren medrar, e eu creo que vamos todos colaborar para que medren, porque vai ser importante que medren. Grazas. Gracias. E agora si ten a palabra Sonia Autón, concelleira de Cultura de Vilagarcía. Moi bo día. Bueno, han tentado darlle as gracias á Diputación pola creación desta nova marca, Rías Baixas Film Fest. Todos sabemos que a unión fai a forza, e isto seguro que vai a ser un gran exemplo delo. Chegaremos máis lonxe, traspasaremos a provincia de Pontevedra, traspasaremos tamén o nivel autonómico, o nacional, e chegaremos ata o internacional. Esta marca é o que nos vai axudar a facelo. Nos xuntamos e vamos todos da man, organizadores, Deputación, concellos, e todos xuntos, pois, eso, traspasaremos moitas fronteiras. Como decía tamén Carmela, pois somos unha potencia cultural, témolo que creer porque é así, e especialmente esta provincia de Pontevedra tan dinámica que podemos todos xuntos chegar moi lonxe. Permitídeme tamén que faga, bueno, un agradecemento moi especial ao Festival de Vilagarcía, ao Curtas e a Luis Rosales en concreto, que traballa reo pois todo o ano e lle pon moito corazón. Seguro que todos os organizadores de festivais lle ponedes todo o voso corazón, porque estas actividades, estes festivais son moi profesionais, pero tamén necesitan de moito mimo, de moito cariño, e aí están eles. Moitísimas gracias, de novo, de verdade, esta marca xa é un éxito, vamos a traballar todos xuntos, vamos a poñer todos o mellor que temos, para os concellos é moi importante. Moitísimas gracias polo protocolo sanitario, que para nós era fundamental, ter unhas directrices mínimas, poder garantizarlle ao público e aos organizadores e a toda a xente que participa, que vai a estar segura, que esperemos que podemos chegar hasta o final, que non hai uns rebrotes previos neses momentos, pero era algo fundamental, e aí tamén estuvo a Diputación, rápido nos sacou ese protocolo, e é moitísimo de agradecer. E nada máis, todos adiante, nos vemos nas salas. E pecha as intervencións das e dos representantes dos concellos. Sonsoles Vicente, concelleira de Cultura de Tui. Bueno, moitas gracias. Sei que é complicado porque sendo a última voume repetir, pero de verdad que eu creo que teño que dar as grazas aos que organizades, as grazas a todas esas asociacións que estades aí traballando arreo durante moitísimos anos, e grazas á Diputación de Pontevedra, porque creo que por primeira vez se está poñendo unha pedra moi importante para que a cultura, en este caso o cinema, o audiovisual, os films, teñan unha base sólida, e que de aquí vamos a salir todos moito máis fortalecidos. E como decía a compañeira Sonia, efectivamente, a unión fai a forza. E de aquí temos que aprender todo isto, ainda que esa unión a veces teñamos diverxencias, que é o importante, ademais, porque de aí se aprende, vale? Creo que vai ser algo moi importante para todos, e que traballando todos arreo, sobre todo elas, nós desde os concellos o temos un pouco máis complicado, porque sempre temos unha capacidade moito máis reducida, non só monetariamente, sino tamén en canto a servicios, pero que estamos aí para axudarvos. E dende aquí darlle tamén as gracias a Playdoc, que leva 16 anos aí traballando, empezaron sendo uns cativos casi, con moitas ganas de traballar, e que aí, insistindo, conseguiron que Playdoc sea internacionalmente recoñecido, e que estou moi orgulloso de vos. Grazas a todos. E xa finalizamos o acto, se vos parece, cunha foto de familia con máscara, por suposto. Moitísimas grazas pola vosa asistencia.